As universidades teñen un alto potencial en canto ao fomento da educación para o desenvolvemento, e a Oficina de Cooperación e Voluntariado da UDC quere valorizar este feito. Por iso, este ano plantexou un proxecto para sensibilizar a comunidade universitaria sobre diversas temáticas relacionadas cos dereitos humanos. Neste programa se decide que imos elexir unha serie de datas representativas, días mundiais ou internacionais, que teñen que ver, evidentemente, cos nosos ámbitos de traballo, dereitos humanos, xustiza social, cooperación ao desenvolvemento, etc. Entonces, entre as datas que elixiu o propio voluntariado, decidiuse celebrar este por ser, evidentemente, moi significativo. O tema da xustiza social evidentemente é moi amplo, pero sí que está claro que está enfocado a loitar contra a pobreza, contra a inequidade, buscando a igualdade de xénero. Entonces, pues bueno, para centrar un pouquiño, decidimos coller os obxectivos de desenvolvemento do milenio como núcleo, non, da celebración. E a partir de aí, bueno, pues elaboramos unha serie de xogos e cuestionarios centradas nesto concretamente para tratar de sensibilizar a comunidade universitaria, non, que eso é o trasfondo do programa. O 20 de febreiro celebrouse o Día Mundial da Xustiza Social, unha data para recordar as desigualdades que existen no mundo e tentar facerlles fronte. A Oficina de Cooperación e Voluntariado da Universidade da Coruña decidiu poñer o acento sobre este día a través dunha serie de actividades lúdicas que fomenten a participación activa da comunidade universitaria. A través dunha tormenta de ideas que fixemos co voluntariado, bueno, pues decidiuse que íamos a facer, como íamos plantexar. Neste caso aquí, bueno, son con xogos interactivos, pero bueno, en Coruña ademais están facendo performance, están colaborando tamén activamente algunha que outra organización non gubernamental, pois facendo tamén dinámicas, non, ao respecto da celebración, porque deso se trata, de sumar esforzos, sinerxias e buscar colaboracións con esas outras entidades asientes da cooperación que estamos a traballar pois nun eido común. Xunto a estas actividades, unha exposición sobre os obxectivos de desenvolvemento do milenio circulou as pasadas semanas polos dous campus ferrolás. Todo coa intención de que os universitarios coñezan estes temas e tomen partido ante eles. Para potenciar a participación do voluntariado universitario na busca da transformación social, a Oficina de Cooperación e Voluntariado da UDC leva a cabo actividades como esta, baseadas no voluntariado e fomentando a través del unha educación para o cambio global. Este programa en concreto se puxo en marcha porque detectábamos que o voluntariado non se incrementa, non, ao longo dos anos. Mais ou menos hai unhas cifras estables, sempre máis numerosas en Coruña que en Ferrol, pero non aumentábamos. E aparte porque creemos firmemente que na universidade como institución educativa hai que transversalizar a educación para o desenvolvemento, todos estes contidos. Entonces pensábamos que hacer este tipo de actividade dentro da comunidade é fundamental, porque non vemos realmente demasiado movimento, non? Así que hai un grupo super comprometido de xente, esa está aí, é super fiel, super activa, super participativa, pero que queremos é achegar a canto máis xente mellor, porque estou segura que hai moita xente que nin siquiera te coñece, non? Entendendo o voluntariado como unha forma de participación activa na que as persoas deciden involucrarse en iniciativas que promoven un cambio social, a Oficina de Cooperación e Voluntariado da UDC promove un modelo de intervención a través da participación activa. E para que esta sexa de calidade, a formación do voluntariado é un piar fundamental. Ademais dos proxectos propios de voluntariado, prácticamente son todos no eido do voluntariado social, pero bueno, neste caso tamén en Educación para o Desenvolvemento. Temos tamén un pau, por decirlo de algún xeito, moi importante que é o da formación. Por unha banda, porque o noso deber é tamén un deber do voluntariado o de formarse, non? Para participar hai que saber como facelo. Entón, preparamos un itinerario formativo todos os anos,
e formamos a xente en temas moi concretos, respectivos en cada un dos programas, e logo tamén en temas transversais ou de cooperación ao desenvolvemento, temas de diversidade cultural, migracións, en fin, todo o que ten que ver un pouquiño co que estamos a traballar. O traballo de cooperación no terreo é outra das posibilidades de participación que ofrece esta oficina, dirixido tanto ao estudantado como ao resto do persoal universitario. Dentro desta labor tamén de sensibilización, pois temos programas de cooperación ao desenvolvemento, facer estadías no terreo para toda a comunidade universitaria. Temos un concreto que leva funcionando con moito éxito desde 2006, os proxectos de coñecemento da realidade, e dende o ano pasado temos a oferta tamén para o persoal de administración aos servicios e os PDI, o profesorado e docentes da universidade, para que tamén poidan facer as súas achegas na cooperación non directa, plantexando colaboracións con organizacións que están a traballar no terreo, por exemplo. E todo iso baixo unha estrategia que persegue a suma de esforzos entre a propia universidade e o resto de entidades locais que actúan na procura de obxectivos semellantes. E logo, bueno, labor de sensibilización e moita colaboración con outras organizacións. Pois agora mesmo estamos en plena recollida de alimentos, en colaboración co Banco de Alimentos Rías Altas en Coruña. Por agora se está facendo solo nos campus daquela cidade. E, bueno, sempre que se poidan colaborar con outras entidades, se trata de traballar nun esforzo común, cousas que teñan sentido, pois, por suposto que estamos moi abertas á colaboración. Con iniciativas como a celebración do Día Mundial da Xustiza Social, a Oficina de Cooperación e Voluntariado busca que todas as persoas se involucren na construción dunha cidadanía crítica, activa e comprometida co benestar social de toda a comunidade. Eu creo que nesto é fundamental que a xente participe, que se active a todos os niveis. Ti podes participar de moi distintos xeitos. O voluntariado é unha forma máis de participación que efectivamente está institucionalizada, pero bueno, dentro desa institucionalización ti o podes facer máis ou menos flexible. Participar, estar atento ao que pasa ao teu redor, poñer a cabeza tamén no exterior. Ti estás actuando no local, pero iso vai a ter unha repercusión a nivel global. Este é un mundo que está interconectado, globalizado, e hai que traballar eso pola xustiza social de todos os seres humanos en discriminación. Realmente volver a incidir nas persoas, nos seres humanos, e deixar de lado esas outras cuestións económicas, este tipo de cuestións que nos levan a situacións como na que estamos, un modelo que, en fin, parece que é obsoleto, dende logo non funciona, e que había que cambiar o paradigma, non?